de expresar a nosa máis que profunda preocupación polo futuro remate das obras de infraestructura ferroviaria no noso país, no? Dende logo, a posición do BNG ao respecto pois é coñecida. Nos dende logo defendemos que Galiza ten dereito a contar cunhas infraestructuras ferroviarias mínimamente modernas, mínimamente equiparables ás que existen dende hai xa ben tempo no conxunto do Estado, pero é máis que evidente, bueno, en primeiro lugar, que se fai certa aquela afirmación do Bloque Nacionalista Galego que expresamos a raíz da asinatura do famosísimo Pacto do Obradoiro, opinión que naturalmente decía que estábamos diante dun gran fraude, que non se iban a cumplir os plazos previstos, no, para a finalización destas infraestructuras ferroviarias, no? Eu creo que a estas alturas pois xa é unha evidencia, no? Hai un incumplimento flagrante nesos plazos, non solamente no AVE, que xa é importante, senón incluso no propio corredor Vigo-Coruña, no? Polo tanto, a nós nos queda, dende logo, exixir un pronunciamento, unha definición clara e rápida por parte do Ministerio de Fomento a respeito de cal é o seu compromiso na finalización desas obras inacabadas, no? A poder ser claro e concreto no que fai referencia non somente aos prazos de execución, sino tamén dos investimentos. Tamén é evidente que temos que exixir do goberno do señor Feijó, da Xunta, o exixiremos, desde logo, eu teño que dicilo tamén con escasa esperanza, no? Pero exixir que exerza a súa responsabilidade como presidente da Xunta de Galiza, que defendendo o lexítimo dereito de Galiza a contar con estas infraestructuras, a ser tratada cun mínimo de equidade por parte do Goberno Central, en lugar de volver a actuar como é evidente que o está facendo, como tapadeira dos incumplimentos do Goberno Central, porque a eso se está adicando. Eu creo que estamos ante un feito grave, a posibilidade real de que se adíen, sine die, a conclusión destas obras de infraestructuras ferroviarias, que veña, como decía antes, ademais, xa moi retrasadas a respecto do conxunto do Estado, non? Eu creo que queda claro que Galiza, home, non merece este goberno, desde logo, pero non merece este trato. Non nos lo merecemos. A pesar de todo, non nos lo merecemos, non? Desde logo, me resulta absolutamente sorprendente, bueno, sorprendente, inaceptable, quizás sería a mellor a palabra, que apareza un conselleiro da Xunta e, polo tanto, en nome dese goberno galego, dicíndonos que o do AVE foi, a construcción do AVE foi unha gran mentira. Unha gran mentira, non? Bueno, o problema entón, si o señor conselleiro define como unha gran mentira, a pregunta que nos temos que facer é logo, quenes eran os mentireiros? Porque claro, se estamos diante dunha gran mentira, quenes eran os mentireiros? E francamente, eso tamén o debía despexar, no? O goberno galego, no? Porque alguén colaborou, claramente tamén, dende o goberno galego, no pasado e no presente, dende logo, pues, a esa gran mentira, non? Polo tanto, para concluir esta intervención, a nós nos parece que non pode seguir en fin, o tema da finalización das obras ferroviarias no noso país no marco desta gran farsa, desta gran comedia política narcotizando a sociedade galega como está a acontecer. Eu creo que estamos diante de un feito importante, grave no sentido de que esas infraestructuras son necesarias tamén para o desenvolvemento económico do noso país, polo tanto, para o seu progreso, e a mí me parece que non estamos xa
en tempos de seguir ca mesma técnica de sempre. A cada incumplimento se nos pide volver a empezar, se nos pide que acreditemos en novos plazos, se nos pide que creamos nos paxaros preñados, non? E eu creo que francamente xa non é tempo deso. Polo tanto, eu a coincidir en algo co señor conselleiro, basta de mentiras, non? Basta de mentiras, non? E polo tanto, concreción nas actuacións, orzamentos, plazo de execución claros diante da sociedade galega e, desde logo, home, a poder ser máis obras, non? E menos palabras e menos engaños, non? Eso...